sociais, Facebook, un boletín informativo, utilizar os medios de comunicación, porque ali hai dúas canales de televisión, é o que ve todo o mundo todo o rato. Entón, isto foi moi reconfortante, porque eu no tempo que estive ali xa puiden detectar que a xente empezaba a saber que eran as especies invasoras, que o que se estaba facendo no Vale de Meo, tamén presentacións, tanto a xente de ali do Vale de Meo como a xente de institucións hermanas. Houve moitísimas actividades en días de temática medioambiental, como xogos, visitas guiadas, caravanas, etc. E sobre todo nos centramos nesta parcela, o que chamamos Xardín Modelo de Manexo de Especies Invasoras, é unha parcela que se utiliza para isto, para facer actividades nas que sobre todo se intenta enfocar, en vez de o típico ata agora, que tamén eu creo que se intenta evitar bastante, que demonizar as especies invasoras, que non teñen culpa de nada, senón máis crear apego, sobre todo rapazas e rapazas, crear apego por as especies nativas e porque moi importante manter os ecosistemas como están e cuáles son os perigos das especies invasoras, etc. Tamén outro dos meus cometidos alá, e isto é típico da xente que vimos de fora a Seychelles, que non é moita en realidade, entón é casi obligatorio que ti, estando ali, tes que entrenar a xente e compartir os teus coñecementos e tal. Entón, a xente que traballaba ali en outras seccións rotaban e colaboraban con nós. E nós tiñamos como a obligación de cada vez que tiñamos alguén novo con nós, tiñamos que enseñar cualquiera técnico, que sei GPS ou nocións básicas de experimentación de ecoloxía, de método científico, etc. E ademais eu tive que entrenar a esta rapaza, que se chama Vicky, que é a rapaza que me está sustituindo agora mesmo. Entón, tivemos aí 2 meses de entrenamento, na que estive pasando toda a documentación, o conhecemento e tal. Esta é unha das primeiras rapazas das primeiras jornadas da universidade ali. Agora mesmo hai carreira de medio ambiente, pero graduouse o ano pasado, foi a primeira jornada de graduado da Universidade das Seychelles. Entón, no que estou traballando agora é no programa de continuación. Eu agora estou ali e sigo traballando para ali, traballando nestes documentos, que son os documentos que saen de todo este traballo, como por exemplo o plan de manexo do Vale de Meo dentro do punto de vista do manexo das especies invasoras, que rematei fai pouco, o protocolo de bioseguridade, que isto foi moi divertido, entretenido, porque tens que figurar cales son os puntos quentes de entrada das especies invasoras e como podes bloquear a circulación dentro do Vale de Meo, isto colaborando con outras institucións, como podes bloquear a entrada dentro de Pralen, dentro de MAE, sobre todo enfocándote no turismo, que é o vector principal. E, estas son outras das especies nas que, din recomendacións a partir de agora, outras especies animais como a rata, esta ourúa que acaba de chegar e non se sabía, no momento que marchei, non sabía cal era a especie, o tenre, o gato, que este pobre estaba aí atrapado e sacaron bastantes fotos. A tartaruga, o caracol xigante africano, gecko caseiro, etc. E agora vou poner, despois de todo o rollo, vou poner unhas fotos que as fotos ten como exposición. Sí, a la presentación, supongo. Me ayuda. Bueno, estos son fotos variadas, isto fixeno onte a noite prácticamente, son variadas e unha vez que un pouco peregrina. Sí. Estas arañas son así, y estas raras son así. Parecía atrapar el gazpacho. Non hai
Vale, sí. Bueno, o fotógrafo de National Geographic que é como cualquiera de nós, en plan, traerme un frontal non vos imaginedes nada. Este tiburón que se comen, que isto tamén se ve un pouco de noje. Coladas. Sí. Aprovecho que están grabando las fotos. ¿Cuánta gente de la fundación está trabajando allí? ¿Cuántos son? ¿Cuánta? Sí, ¿cuánta gente? En total. Aproximadamente. ¿Cuánta gente trabajáis allí? Pues como 50. ¿Y con programas de voluntariado va gente de fuera? Sí, sí que hay. Sí que hay. Hay de vez en cuando. En Facebook lo ponen de vez en cuando. Sí. De hecho es más fácil ir como voluntario que ir como Pedro, no sé si lo conocéis, es un chico que acaba de salir en una foto. Pedro es de aquí, también de Coruña. Pedro bueno, como voluntario. Pero pongo el vídeo y ya. Es pequeñito, ¿no? No soy capaz de clicar. Ay, pero no he sonido, claro. Pero no puedo dar calidad.
Tedes algunha dúbida, algunha pregunta, curiosidade? Eso non eres optimista ou moi pesimista con respecto a las invasoras. Se son realistas. Eu non creo que sea doado o frenar o ritmo que levamos en ti. Pregúntame en xeral a nivel mundial. Pois dubido moitísimo, o sea, habría que cambiarlo todo, volver para atrás en todo, porque non solamente son as invasoras, é o cambio climático, o cambio global, as invasoras é parte do cambio global. Entón, habría que volver atrás en algo que eu creo que é imposible que volvamos atrás. E por iso agora se aposta máis por non ser tan irrealista e tirar máis esos métodos de contención de impactos, contención na abundancia, non creo que se solucione así totalmente. Bueno, pues nada, muchas gracias. Gracias. Bueno,
Gracias a todos, gracias Lucía por esta parte científica, divulgativa, de conservación y más lúdica al final. Gracias a todos una vez más, espero veros ya en la siguiente charla que tengamos a salida de campo. Y nada, Lucía, cuando quieras volver, más que bienvenida. Gracias a todos. Bueno, y ahora, como siempre, después de una buena charla, quien se quiera venir a tomar una caña, ¿dónde se debate ahora, de verdad? Ahí sí que saldrán, ahora salen las dudas. Birres, todo.